homenaje que el Centro Gallego de Madrid quiere rendir en el Día de las Letras Gallegas, fiesta tan importante en nuestra tierra, que nos siga trasladando año tras año a lo que Galicia representa en el resto de España y en el mundo entero, donde tantos gallegos celebran esta fiesta. Esta asociación cultural editou un libriño dedicado a ela. Imos ler un par de párrafos de xente que traballou no espacio cultural este. Marchache xoven por seres querida polos deuses. Luísa, ti que sempre cuestionaches a túa existencia, ali onde estés, has mirar para as cousas deste mundo tal como ti facías de cote, con aparente, só aparente, distanciamento. O mar abraza, Luísa, nun aloumiño azul e atlántico. Transparentes vagas de ar salobre chega até onde estás, debruzada como a espreita de algo cuxa naturaleza exacta ninguén coñece. Na túa face non se vislumbra máis que serenidade, unha serenidade cun fondo de melancolía, e a veces até o lícito pensar que extrañas a vida, os libros, o teu alumnado, máis atento ou máis disperso, isto é indiferente, e tamén tanto a cidade da Coruña como a vila de Sada. Quizáis até extrañes o mundo todo coas súas eivas e as súas inxustizas, tamén coa súa continua invitación á maravilla.